Ola, son Eric, teño 17 anos e formo parte da Asociación de Menores Trans Arelas, que se constituíu en 2015, sendo unha organización sen ánimo de lucro e con ámbito de actuación en toda Galicia. Entre os fins da nosa asociación están a defensa dos dereitos e intereses das persoas trans de ata 20 anos. Tamén orientamos e asesoramos as familias e acompañamos a aquelas e aqueles menores trans que non teñan apoio familiar. Para iso, dende Arelas, puxemos en marcha o Canle Libres na Casa, que fai acompañamento e asesoramento a persoas de ata 20 anos, a través dun grupo de autoapoio virtual do que eu tamén formo parte. Para Arelas tamén é moi importante a visibilización e a sensibilización das realidades trans, promovendo e defendendo a despatoloxización e a naturalización da transexualidade, como unha forma máis da diversidade humana. Aínda que en Arelas hai familias distribuídas por toda Galicia, encántanos estar xuntas e xuntos. Sempre que podemos, organizamos encontros de familias e tamén campamentos para menores trans en contornas seguras. Nestes 5 anos temos realizado accións que teñen acadado logros que melloran as vivencias de moitas persoas trans. Entre eles podemos destacar que temos acompañado e orientado a máis de 300 menores e unhas 220 familias de persoas trans. Logramos o primeiro cambio de nome dunha menor lucense trans en Galicia e máis tarde logramos os primeiros cambios de sexo e de nome de persoas trans en Galicia. Fomos os impulsores e redactores do protocolo educativo para garantir a igualdade e a non discriminación sobre a identidade de xénero. En 2017 puxemos en marcha coa Deputación de Pontevedra unha exposición fotográfica itinerante galega sobre a transexualidade, Sorrisos transformadores. O documental desta exposición, Orgullo Trans, foi finalista nos premios Mestre Mateo dos Audiovisuais de Galicia. A nosa entidade leva a cabo innumerables accións de sensibilización e formación ao alumnado e profesorado en centros educativos de primaria, secundaria e universidades de toda Galicia. Arelas foi a entidade española seleccionada por segunda vez por Disney España como receptores do donativo pola venda de produtos liña Rainbow Disney, creada con motivo do orgullo. Ademais, Arelas forma parte da Confluencia Transestatal, creada para reivindicar e exixir unha lei trans integral. Esta lei trans estatal debe recoñecer a autodeterminación e o dereito á despatoloxización das persoas trans, porque non temos unha lei que garante os nosos dereitos básicos. Os orgullos son necesarios porque neste país aínda hai cidadanía de segunda que somos maltratadas e maltratados todo o ano por amar, vivir, sentir e expresarnos libremente. Polo que dende aquí vos convido a seguir formando parte desta campaña Liberdade de ser e sentir e todas as actividades que fan dentro dela. Por hoxe, máis que nunca, é necesario que sexas a nosa e o noso aliado. Vivan os orgullos!